A ver... Saco eu. Toma! 5-2! Que malleira che estou dando. Agora saco eu. Vas ver. Oi! Vaya tapón! Rafa fai un super mate! Bravo! Ai. Rafa! Mira que és bruto. Sinto, non quería rompela. Ás veces non controlo os meus poderes. Poderes? Pero de que falas? Forza, velocidade, enxeño... Por que crees que se chama supermate? Porque son especial. Sí, ben, a verdade é que és super torpe. Diso non hai dúbida. O problema é como imos xogar agora. Tranquilo, non te preocupes. Mentres falabas xa pensei a solución. Espera aquí. Agora volvo. Aquí tes unha canastra nova. Unha cesta. A que é unha idea xenial? Sí, ben, pero como imos? Ti non te preocupes, Tutu, xa está todo pensado. Só tes que colocar a onda anterior. Así, perfecto. Vou facer o saque de honra. Canastra, que vos son. Pero, por que non cae a pelota? Ah, non cho dixen, porque é dun só uso. Un só uso? Pois vai a invento. Entón como pensabas xogar? Fácil, ti colle a pelota e eu tiro. É moito mellor, así non teño que esquivarche e os meus tiros poden ser moito máis espectaculares. Iso non me convence nada. Ademais, eu tamén quero xogar. Tutu, és un pouco caprichoso. Pero tranquilo, non hai obstáculo que o meu enxeño non poida superar. Tutu, baixa a canastra. Que estás facendo? Un burato, non? Iso convertirá o nunha canastra de verdade. Algo moito mellor, xa o verás. Xa está. Oh! Pero que fixeches? Dividir e compartir. Así poderemos xogar os dous. Ademais, tomei a molestia de cortar tamén a pelota. Vaya, xa quedamos sen cesta e sen pelota. Ai, pois non o entendo. Na miña mente todo funcionaba ben e ata nos daban un premio por inventar un novo deporte. O metade cesto. Estaría ben, pero non funciona. E agora xa non poderemos xogar máis o baloncesto. Xa sei o que podemos facer. Podemos xogar ao Robocesto 2000. A que? O Robocesto 2000 é un xogo de gran habilidade parecido ao baloncesto, pero con bolas, paxaros e robots movidos coa mente. Mola! Coa mente! Pero iso é moi bo, Rafa. Seino, e ademais é fácil. Só temos que coller 3 bolas, o microondas de tupa e convencer un paxaro para xogar. Espera, ocorreuseme algo moito mellor. Imos xogar ao baloncesto imaginario. O baloncesto imaginario? E como se xoga iso? É moi fácil. Temos que imaginar os dous unha pelota mentres imos explicando en voz alta como xogamos. Vou facer unha demostración. Imagina que teño nas miñas mans unha pelota. Ve a pelota? Sí, creo que sí. Perfecto, pois empecemos. Tutu saca, avanza cara a canastra imaginaria. Pasa a pelota por debaixo das patas de Rafa, recolla por detrás, tira a canastra e... punto para Tutu! Baites, pero isto é brutal. Agora saco eu, xa verás que punto vou facer. Rafa saca e vai directo á canastra. Tutu sae ao seu encontro, bloquea o paso e tenta facerse coa pelota. Pero non o consegue. Rafa é máis rápido. Driblao, prepárase para lanzar a canastra e... Tutu fai un tapón no último momento. Pero non serve de nada. A pelota atravesa ou entra a canastra. Punto para Rafa. Ei, iso non vale. Unha pelota de verdade non pode atravesar os xogadores. A miña sí. Con que esas temos, Agora saco eu, vas ver. É a quenda de Tutu. Nada máis coller a pelota, fai un tiro de 3 puntos. Pero tira frouxo, colle a Rafa, disponse a tirar,
Cáelle dos pezuños inexplicablemente. A pelota roda ata Tutu que tira. Pasa ya a Rafa que a recolle, dá unha volta e tira a canastra. Un dos seus patíns e perde a pelota. Que? Como? Tutu aproveita a ocasión, tira e canastra. Ben xogado, Tutu, pero agora toca a min. Rafa esquiva a Tutu, salta a canastra e... Dá contra o poste. Tutu recolle a pelota, salta e... vai voando e perde a pelota do susto. Que? Non! Rafa recolle tranquilo a pelota do chan, tira e canastra. Pero un momento, a pelota non entrou. Está atascada no aire. Que no aire? Iso non pode ser, Tutu. Sí que entra. Non entra. Que sí. Que non. Sí. Non. Pois entra e explota. ¡Ay! ¡Alucinante! Rompiches outra vez a canastra e a pelota, Rafa. Contigo